A Xunta de Persoal do Hospital do Salnés continúa a recibir apoios na súa loita contra a reforma da Lei de Saúde que prepara a Xunta de Galicia. Esta mañá o voceiro de En Marea, Luís Villares, trasladou o seu apoio aos representantes dos traballadores. Que comezar por vir ao Hospital do Salnés ao servicio de otorrino, porque desde logo se ve que nos últimos meses a súa xordeira lles impide escoitar un reclamo cidadán a favor dunha sanidade pública e tal vez deberían de pasar tamén polo oculista, porque se non están vendo o que significa o desmantelamento da sanidade pública é que non están habilitados para gobernar. Aínda que polo de momento non hai informacións que indiquen un cambio de postura da Consellería de Sanidade, Villares destacou a importancia da mobilización social para frear o cambio. Non é fácil doblegar unha maioría absoluta parlamentaria, pero é posible facelo. Se hai algunha oportunidade de doblegala é mediante a mobilización social, mediante a concienciación social. Nós temos aínda un exemplo recente, que foi a Lei da Acuicultura. O Partido Popular, con maioría absoluta, non foi quen de levar ao Parlamento unha lei na que tiñan maioría parlamentaria para aprobala. Por que? Porque había unha maioría social que era superior á maioría parlamentaria. Dende a Xunta de Persoal agradeceron o interese da formación. Tamén explicaron que a Plataforma en Defensa da Sanidade Pública reanudará as súas accións para informar a cidadanía das consecuencias que aseguran traerá este cambio. E para chegar a maior parte da cidadanía, explicándolles como nos pode afectar, como xa nos afectou a xestión integrada na perda de servicios e entón pois para que todo o mundo coñeza como nos pode afectar isto. O colectivo comezará as charlas informativas no Concello de Illa de Arousa o vindeiro mércores 18 de outubro. Será ás 8 da tarde no Salón de Plenos do Concello.